Son Visitación Núñez Castro, conhecida por Chicha Pomba, son filla de José Pombo, e dediqueime toda a miña vida, desde a idade de 12 anos, na playa. A miña vida foi na playa. Meu pai foi andou a gancha sempre andou a gancha. E miña nai tamén sempre foi á playa. Eran 4 generacións. Foron meus avós, foron meus pais, fomos nós, e agora son as fillas. Somos 4 generacións. Toda a miña vida quixen xa, era pequena, quería ir á playa, xa miña aquela, xa era de ir á playa, que incluso salín sin ler e escribir. E ainda tuve que, de chavala, de 17 e 18 anos, aprender de noite a ler e a escribir. Que eu salín do colexio das monxas, unha que me botaron porque era moi traste. E hasta a fecha estuve mariscando sempre. A Ribeira iba as naisiñas coas filliñas todas. O que levaba xa as ganas de se mariscar, eu xa, a miña nai xa non me di, bueno, unhas vellas xa morreron, andaban ao buraco e di, que me darás a ver a min? E ven, miña filliña, ven, mira, mete o sachiño aquí. E viña mameixa, eu ignoraba. Eu, tome, que é súa, non, esa é para ti. Cando mires así dos buraquiños, e fui aprendendo así, porque daquela había 7 meses de veda. E cando se abría, bueno, había o birbiricho, e dixolle meu pai a miña nai, Florinda, voulle facer unha ganchiña pequena á túa filla. E ti como lle vas meter xa unha gancha? Bueno, verás. E daquela había copes de rede, non había, agora veñen, e fíxeme unha. Ois, conforme a meti no mar, xa me veu o cope cheo de birbiricho. Era unha ganchiña pequena, porque máis grande non podía. E sabe, di, mima este rapaz, e bocoume así o cope, sí, o cope cheo de birbiricho. Entón, depois non arriei máis. Depois xa anduve sempre co ela. Hasta a fecha, hasta os 65 anos, que me jubilei. Había anginas, había que curalas antes de vir a marea. Íamos coas anginas así, íamos con fiebre, xa venábamos o corpo para estar ben xa no outro día para a playa. Mi madriña. Noviembre, diciembre, xa había un frío de medo. E eu pequeniña así como anchugo, xa daquela así, descalciña. Nin un soque, nin había nada. Ola boquiña, era unha miseria daquela. E xa sempre fun con miña nai, sí. E depois xa, aos 2, aos 3, aos 14 anos xa iba aos viveiros, que daquela collese moita meixa. E logo enviveirábana, as compradoras enviveirábana. E depois por Nochebuena era recollida para mandar para Madrid, para Barcelona, para todos os sitios.